Bo día, domingo 19 de marzo, onde felicitamos a todos os Xosés, Xosefas, Pepes, Tonos e compañía. Son José Antonio Martínez. Aproveitando esta mañá tan solleira, imos viaxar ás costas de Galiza, mas non hoxe, senón as de hai un século. Episodio 17. Nin allea nin neutral. A Primeira Guerra Mundial e Galiza. Facemos historia. Un percorrido sonoro a través do tempo. Un podcast para quen gostan da historia. Unha viaxe no tempo desde Galiza e en galego. A guerra é o inferno. William Sherman, militar, educador e escritor norteamericano. Entre 1914 e 1918 tivo lugar un conflito que mudou o mundo. Un conflito. Mellor chamalo polo seu nome. Unha guerra. E unha grande guerra, en verdade, tal como a denominaron os seus contemporáneos, porque nunca se vira outra igual. E iso xa no principio, porque se soubesen que ao final ían morrer case 13 millóns de persoas, posiblemente este adxetivo de grande ficaría pequeno. Con isto do nome das cousas, posiblemente sexamos un pouco pesados. Como xa falamos nun episodio de hai uns meses, no que presentábamos o imperialismo colonial, o concepto é importante. Se non escoitastes, aproveitade e suscribidevos ao noso podcast. Pois iso, esta grande guerra tamén é coñecida como a Primeira Guerra Mundial. Mais aquí o dos adxetivos pode ser discutido, aínda que en nada palía os efectos da guerra. O de primeira xa se sabe. Só hai primeira se hai unha segunda. Ollado que acontece co Papa Francisco. Non che é Francisco I. Ese para nós sería o rei de Francia do século XVI. É simplemente Francisco. Se houber un segundo, posiblemente convertirase en Francisco I. Mais non lle busquemos sucesor aínda, que segue en activo. Pois coa Primeira Guerra Mundial pasa o mesmo. Consolidarase ese nome cando aconteza a segunda. Porque sobre o de grande, que adxetivo utilizaríamos para a segunda? Descomunal, enorme, grande, porque aquí xa falamos de máis de 50 millóns de mortos. O de mundial tamén se pode discutir, ou polo menos compreender. É unha guerra iniciada e declarada por países europeos que se vai desenvolver en Europa fundamentalmente. Por que mundial logo? Será a entrada aos Estados Unidos o que lle aportará esa dimensión extraeuropea, aínda que os americanos veñen a loitar a Europa. Mais, sobre todo, é mundial porque os países europeos en conflito eran potencias mundiais, con imperios ao longo do planeta, en especial Gran Bretaña e Francia. Os habitantes das súas colonias virán loitar para defender as súas respectivas metrópoles. Sí, tamén hai enfrontamentos fora, non se vai limitar só a Europa. Se queredes pasar unha boa tarde de fin de semana, podedes revisitar ou coñecer a película A Raíña de África, o entretido film de John Huston, estreado en 1951, polo que Humphrey Bogart, o seu actor principal, gañou un Oscar. Un Bogart que fixo unha parella inolvidable para a historia do cinema con Katharine Hepburn. Poderíamos falar de tres etapas perfectamente diferenciadas nesta grande guerra. A primeira, coñecida como Guerra de Movemento, onde Alemania especialmente contaba con acabar a guerra de forma rápida e victoriosa, para o que puso en práctica o chamado Plan Schlieffen, que consistía en invadir Bélxica e Luxemburgo para coller pola retagarda o exército francés, centrado na zona en disputa de Alsacia e Lorena, e tomar París. Así, unha vez derrotado, os alemáns poderían concentrar as súas forzas militares na fronte oriental do conflito, no enfrontamento con Rusia. Mais isto non aconteceu como Alemaña tiña previsto, xa que na batalla do Marne os franceses contiveron o avance teutón, e a invasión alemá de Bélxica motivou a entrada na guerra de Gran Bretaña, en apoio do seu aliado francés. E na fronte oriental, un tanto do mesmo. Malia a vitoria inicial dos alemáns na batalla de Tannenberg, os rusos repuxéronse e frearon o seu avance,
mentres que Austria-Hungría, o aliado alemán, era incapaz de avanzar na fronte sur e nos Balcáns. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. E así, coas frontes estabilizadas, inmóviles, pasamos á segunda xeira da guerra, que se coñece como guerra de posición ou guerra de trincheiras, onde os diferentes exércitos van manter as súas posicións sen prácticamente avances ou retrocesos nos seguintes 3 anos. A trincheira, unha liña fortificada cavada no chan, será a protagonista desta grande guerra. Mas non pensedes que se inventou aquí. Xurdira co nacemento das armas de fogo. Esas foron utilizadas tanto na Guerra de Secesión dos Estados Unidos como na Guerra Ruso-Japonesa de 1904-1905. Mais nada comparado á carnizaría que vai supor o seu uso nesta guerra mundial. Ao non se produciren avances, os bandos enfrontados buscaron novos aliados para dar volta á situación e dobregar ao rival. Así entrarán no conflito o Imperio Otomán, Bulgaria, Italia, Romanía ou a propia Portugal. Mais nada esencial se vai mover ata que entre no conflito os Estados Unidos, en 1917. Hai un dito inglés referido ao fútbol que di que este é un deporte de 11 contra 11 xogadores onde sempre gañan os alemáns. Pois na guerra non aconteceu isto. Poderíamos nós continuar co símil futbolístico e dicir que isto era un empate ata que chegou o minuto 93 e Sergio Ramos meteu o gol de cabeza. E o Sergio, Ramos ou Jul, tanto vos guste, das guerras mundiais son os Estados Unidos. A guerra é un escape cobarde ao problema da paz. Thomas Mann. No ano da entrada da guerra nos Estados Unidos, 1917, pasaron moitas outras cousas. En Rusia triunfara a revolución, e o novo goberno bolxevique decidiuse retirar da guerra asinando con Alemaña a paz de Brest-Litov. Por outra banda, as poboacións amosábanse cada vez máis reticentes pola duración do conflito, e o desánimo trasladouse á fronte, onde se multiplicaron as desercións. Mais o acontecemento crucial foi a entrada dos americanos na guerra. E por que se decidiron? A ofensiva naval alemá, coa súa estrategia para illar a Gran Bretaña e Francia, impedíndolle a chegada de suministros, levou ao afundimento dos navíos no Atlántico, tanto militares como a de transportes como a de pasaxeiros, e aí sucedeu o afundimento do Lusitania. Nesta loita pola supremacía marítima, que en primeiro lugar motivara a entrada dos británicos na guerra e que finalmente levaría aos americanos á mesma, Galiza xogou un papel moi relevante. Oiríades que España se mantivo neutral na Primeira Guerra Mundial, mais Galiza participou activamente no conflito, axudándose aos diferentes bandos, en moitos casos por motivos ideolóxicos, mais fundamentalmente por intereses comerciais. Amigos, sí, mais a vaquiña polo que vale. Haberá quen pense que xa estamos aquí exagerando ou que isto nace dun orgullo patriótico ou de algo semellante. Poderíamos dicir que isto de participar nunha guerra, por moi mundial que for, non enche de orgullo a ningún dos participantes, ni vencedores ni vencidos. Que necesitamos para dicir que un territorio está en guerra? Que os seus habitantes participan activamente, ou que se dea cobertura e apoio logístico a algún dos bandos, pois ambas as dúas cousas acontecen en Galiza na Primeira Guerra Mundial. Cómprenos desbotar prexuízo, que temos moitas veces metidos en nós, sen ningunha base. Por exemplo, o carácter excéntrico, periférico da nosa terra. Vale, estamos a 500 km de Madrid, 600 e moitos se nos situamos na costa, mas Madrid tampouco é o centro do mundo. Galiza ocupaba un posto destacado nas rotas marítimas atlánticas, e segue a ocupar, ás veces visibilizado por catástrofes ambientais, como a producida polo Prestige. Os portos galegos foron usados para a entrada e saída de barcos con mercadorías aos países en guerra e como refuxio de submarinos e espías. Polas nosas costas pasaban mercadorías imprescindibles para a supervivencia tanto de británicos como de franceses. Non era un punto secundario.
Os alemáns trasladarán parte da súa frota de barcos e submarinos ás nosas costas, necesitados como estaban entre ataque e ataque de portos de refuxio de suministro de material para a súa frota. Ingleses, franceses e alemáns estableceránse nos principais portos, como a Coruña ou Vigo, mais tamén en Vilagarcía, ou noutros puntos estratéxicos como Estaca de Bares ou Fisterra. Os alemáns surtíanse de produtos galegos, establecéndose relacións comerciais, chamémoslle contrabando, en diferentes puntos da Costa da Morte. Están documentadas a presenza de mariños alemáns en Corme ou en Malpica, visitando con nocturnidade os bares destas vilas. Como poderedes entender, isto non se podería ter feito sin a connivencia das autoridades, que alentaban estas relacións comerciais. Isto foi documentado, entre outros, por Rafael Lema, autor de U49, publicada pola editorial Tambre del Vives, unha novela onde narra as aventuras dun mozo francés fuxido da fronte e de dúas rapazas galegas, co trasfondo da presenza deste submarino nas nosas costas durante a Primeira Guerra Mundial. Se todos loitasen polas súas propias conviccións, non habería guerras. León Tolstoi. Os británicos comezaron a súa participación na guerra un 5 de agosto de 1914 cortando a altura da Canle da Mancha o cable telegráfico submarino alemán que unía Vigo e Emden. E non se volvería a recuperar até 1929, funcionando en todo este tempo únicamente a liña inglesa. Galiza tamén formaba parte dos obxectivos das guerras de comunicación transoceánicas. O consulado alemán, iniciada a guerra, publicou un edicto en Vigo chamándose a alistar os alemáns da zona. Mais o que realmente se moveu foron os servicios secretos e de ambos bandos. Isto foi estudado por Eduardo González Calleja e Paula Aubert na súa obra Nidos de espías, publicado por Alianza Editorial. Por Vigo movíanse espías ingleses e alemáns. O cónsul alemán, García Reboredo, propietario dunha das frotas de transatlánticos que trasladaban os inmigrantes galegos a Hispanoamérica, participou axudando activamente os alemáns. Outro historiador, José Antonio Tojo Ramallo, na súa obra Historia de los submarinos alemanes en las costas de Galicia durante a Primeira Guerra Mundial, contabilizou uns 120 navíos aliados ou neutrais afundidos polos submarinos alemáns nas costas galegas. Uns submarinos que accedían aos portos galegos coa excusa de reparar as súas avarías. Portos onde tamén se atopaban barcos británicos ou franceses, que os utilizaban como a porto refuxio. Dase o caso dun submarino alemán, o UC-48, que entrou no porto de Ferrol en 1918 para reparar os danos sufridos polo ataque da frota británica, e que debido á presenza da frota inimiga non pudo saír do porto. Ao final da guerra, o seu comandante preferiu afundir o submarino antes que entregalo ao bando inimigo. Foi a estratexia alemá de cortar a totalidade do tráfico marítimo no Atlántico o que acabou por corroborar a súa derrota. O goberno español, que facía vista gorda, tivo que tomar medidas ante a multitude de barcos afundidos polos alemáns, que puñan mesmo en perigo o rendible comercio español con Francia e Gran Bretaña. Controlouse as tripulacións dos barcos atracados en portos galegos, retirándose a telegrafía dos barcos alemáns. Alemaña comezaba a perder a guerra en Galiza. E os mortos? Máis de 80 buques españois foron afundidos, moitos deles con tripulación galega. Mais tamén había mariños galegos en barcos de outras nacionalidades. Nunha guerra total, como foi esta grande guerra, o papel xogado pola nosa terra non foi anecdótico, senón relevante no desenvolvemento e na finalización do conflito. As músicas en Facemos Historia. Acompañounos no episodio de hoxe a música de Pantaleón Enrique Joaquín Granados Campiña, máis coñecido como Enrique Granados. Este pianista e compositor español tivo o seu grande éxito coa suite pianística Goyescas, baseada na obra do pintor aragonés Francisco de Goya, e que debido ao seu éxito converteuse nunha ópera. Non só pola calidade musical está hoxe connosco, senón polas circunstancias tráxicas da súa morte, en consoancia co que falamos neste episodio. Un 24 de marzo de 1916 morría afogado na Canle da Mancha,
tras o ataque dun submarino alemán ao barco de bandeira francesa que o trasladaba dende Gran Bretaña a Francia no seu camino de volta a España. Viaxaba dende Nova York, onde asistira o estreo exitoso da súa obra, e curiosidades tráxicas da vida, este éxito levouno a tocar na Casa Branca para o presidente dos Estados Unidos, Woodrow Wilson, o que motivou que perdese o barco español que o traía de volta e onde podería ter salvado a vida. Granados morría con 48 anos, aínda sen acadar a súa plenitude nin madurez musical. É unha das moitas vidas que se viron truncadas pola Primeira Guerra Mundial. As circunstancias concretas da súa morte non fican claras. Parece ser que tras ser alcanzado a proa do seu barco por un torpedo do submarino, tirouse á auga, el que non sabía nadar. A súa muller, experta nadadora, tirouse para salvalo, mas ambos os dous morrerían afogados. E as voltas que dá a vida. Seu fillo Enrique convertiríase en 1923 en campeón de España de natación en 100 metros libres e ser o primeiro en nadar en estilo crawl en España. E un dos seus netos, moitos anos despois, continuaría cos seus éxitos no campo da natación. Catro anos e 13 millóns de persoas mortas despois, Alemaña asinaba un armisticio o 11 de novembro de 1918. No podcast La Contrahistoria, presentado e dirixido por Fernando Díaz Villanueva, e que vos recomendo escoitar e vos suscribir, titularon un dos seus programas como «Por que el Imperio Alemán perdió la guerra?», concluindo que esta xa estaba perdida dende as decisións militares iniciais que tomaron, resaltando especialmente a confrontación naval, que os acabaría por enfrontar con Gran Bretaña e cos Estados Unidos. E aquí Galiza non actúa nin neutral nin de mera espectadora. A Primeira Guerra Mundial foi unha guerra cruenta, como nunca antes, mas a incapacidade para construir a paz provocará que as feridas se manteñan e que mesmo se exacerben. Despois dunha década de relativa, entre comiñas, tranquilidade, virá a grande tempestade. Mais isto é outra historia, ou a mesma, mas noutro episodio. Se gostas da historia, se pasaches un bo rato ouvindo este episodio, lembra que podes nos seguir a escoitar a través das nosas contas en Spreaker, iVoox ou ben en iTunes, na conta de Facemos Historia. Podes visitar o noso blog facemoshistoria.wordpress.com, onde atoparás as referencias deste episodio. Non dubidedes en vos suscribir ao noso podcast en calquera das plataformas indicadas ou a través da nosa canle de YouTube. Non te perdas a nosa cita semanal e, como non, se queres contactar con nós para calquera tipo de consulta ou suxestión, podes facelo a través do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com ou da nosa conta en Twitter @facemoshistoria. Agradecendo a vosa atención, despedímonos até o próximo episodio.